E por que non? Con Carlos Tresandí. Imos chamar ao EGM para ver se nos renovan. Vai chamando, Pini, porque marca o número de EGM. Non por outra cousa, por ver como imos. A ver se hai sorte. Non chames a Yastel, porque ya non nos interesa tampouco. Terceiro tono. Neste momento todos los nosos asientos están ocupados. Vaya. Agarde un momento. Grazas, sí. A mí me gustan mayores, de los que te hablan de amores, y te mandan flores. Hola, moi boas noites, atención telefónica, que lle pasa ao seu dispositivo? Non, chamaba para o do EGM, non chamo para o... EGM? Sí, EGM, Estudio Xeral de Medios, non o levan vostedes? Estudio Xeral de Medios. Ah, o da radio. O da radio, efectivamente, somos nós, sí. Sí, non, agora que o comentas sí que o levamos. É que levamos tantas cousas que un xa se volve tolo. Xa. Que sí, Estudio Xeral de Medios, xa me sí. Pero como que levan moitas cousas? Non é... Bueno, que isto é un crown center. Como? Un crown celting. Un crondeli, xa. Call center. Bueno, iso, pero ben pronunciado. Iso, sí. Que nos levamos varias cousas, desde Orange, Liberty Seguros, EGM, Partyline, Lina Caliente... Xa, pero cada un dos operadores levará unha cousa. Eu chamo pa do EGM. Bueno, iso era antes, pero con isto dos recortes agora xa levamos varias cousas ao mesmo traballador. Como? Bueno, de feito, aquí xo quedo eu. Como que xo queda vostedes? Si, xo quedo eu. Pero... A forrar custes levo eu todo xa. Son xa o único traballador, pero do mundo, dun call center. Ou seja, todas as chamadas que fan son eu. Xa. Todas. O que pasa é que fago voces, como José Luis Moreno. Ah, vale. Pero non pode ser, porque a mí outro día chamaronme de Yastel. Porque cando chamo de Yastel poño outra voz distinta. Que o chamaron e dixeronlle: buenas tardes, mi nombre es Elizabeth. ¿Es usted el titular de la línea? Ah, sí. O que pasa é que poño voces dependendo da compañía na que chame esas cousas. Xa. Se chamo de seguros poño outra voz. Hola, boas tardes, chámame Jesús González de Seguros La Favorita. Xa vexo. Claro, que mesmo fago as voces das grabacións. Ah, sí, tamén vostede. Neste momento todos os nosos asientos están ocupados. O prazo de espera é 1 minuto. Ata fago a paradiña aí como os futbolistas para que crean que é grabación, pero todo iso fago todo en directo, live, sempre. Live, xa. Bueno, xa que estamos do EGM. Xa é que o EGM, estou pensando que habitualmente chamamos nós. O sea, eu, cando teño un oco a números así ao chou para que me digan que escoitan. Xa, pero era para saber que tal iba o por que non da Radio Galega? Porque interesaríanos sabelos para ver se nos renovan e para que nos diga... por que non? Por que non? Por que non Radio Galega? Déxame buscar... por que non? De La Morena non son vostedes, non? Non, son outros. Eses non. Por que non? Super García... este debe ser de tempo xa. No, ese tampouco. Tamarelo papel. Xa. Gabilondo tampouco. No, Gabilondo... É que tenía que verlo con calma, Así, al principio non atopo nada, Gara. Acabo de ver un seguro de fogar que o mellor lle interesa. No. Vamos dun paseano dun tiro. No, será por curiosidade, tampouco fai que falla. Está moi ben o seguro de fogar, Que sí, unha cantidade pa Continente e outra pa Carrefour. Xa, pero igual, é que estou facendo o programa agora claro, temos moitas cousas. Vale, e 200 megas de subida de baixada con 2 liñas móviles incluídas. Que ao ser o único teleoperador do mundo que queda xa, nunha chamada se engancho, aproveito para meter 5 produtos a lo loco. No, bueno, noutro momento, cabaleiro, agora non... No, cabaleiro non, que son señorita Tatiana, chamo. Perdón, Tatiana.